O primeiro can nun 11 galego, que ilusión. Rodri para fita toda a vida de lateral esquerdo, de por xuvenil, Orde, Ribadumia, Silva, Paiosaco e de novo no Silva. Marchou aos Estados Unidos e foi campeón de absolutamente todo xogando de central. Volveu Galicia e agora é o Pichichi da terceira con 13 goles en 19 partidos, aprendendo a xogar de dianteiro centro. Só lle falta poñer as luvas. Temos 3 porteirazos, unha delicia sobre todo para a defensa, para os que son defensas, que agora que ti xa non, xa lavas as mans. Se se lesionan os 3, pois igual me poño eu. Eu xa lle comentei en pretemporada e xinlle, ao final vou acabar de delantero, tal. E a verdade que estaba de coña. E les dicíame, ti estás loco, ti non vales para eso, tal. Os 2-3 primeiros partidos de delantero foron os peores da miña vida. Corrín tanto na miña vida e chegaba ao minuto 60 e non podía nin calma. E aí sí que empezamos a traballar máis con Iván e con Marcos e aprender que cansaba. Mellor hai un delantero bo aí.